En química aprendemos que no proceso de reacción química os reativos transformanse en produtos. Algúnas veces o sentido da reacción é únicamente ese, de reativos a produtos, e temos os procesos que denominamos irreversíveis. Pero a maioría dos procesos son en realidade reversíveis e pode darse a transformación tanto nun sentido como noutro. Porén, cando se igualan as velocidades de reacción nos dous sentidos, mantéñense as concentracións de reactivos e produtos. Chegamos ao equilibrio químico. Trátase dun concepto moi habitual en química, gobernado pola constante de equilibrio e tamén polo principio de Le Chatelier. Os temas que restan neste curso abordan diferentes tipos de equilibrio. O equilibrio ácido-base e o equilibrio redox. Neste tema presentaremos algúns destes conceptos relacionados co equilibrio químico e tamén veremos un exemplo de equilibrio heteroxenio no que se prepara carbonato cálcico. Bata, luvas e gafas, comezamos a experimentar.